Un stand que nunca falla en Fitur é o de Viaxes Interrías. A Axencia do Salnés desprázase a Madrid para mostrar as súas ofertas nunha feira vital para o sector do turismo. Dende a compañía destacan a importancia deste evento para recuperar a confianza dos visitantes. Sí, quizá é un punto de inflexión donde temos que empezar a promocionar o destino. Bueno, nós traballamos en toda a península e o que temos que empezar é a tratar de iniciar a confianza do cliente. Dende Viaxes Interrías buscan atraer os clientes garantindo a seguridade da comunidade galega. Sobre todo vender seguridad. Galicia é un destino ideal para isto, particularmente Sanxenxo eu creo que tamén vai ter moita afluencia, pero en xeral todo o norte vai ter moita afluencia, o sea, temos que estar tranquilos sobre eso e transmitir ao cliente a confianza, eso é primordial para viaxar. A axencia preséntase en Fitur cunha ampla promoción turística na que destacan os circuitos grupais por toda a península. Nos o que promocionamos sobre todo é a toda a península. Traballamos todo España, todo Portugal, Lourdes e Andorra. Dentro do destino, movémonos o que é un banco de camas, o que son grupos, sobre todo colectivos. Traballamos moitísimo produto para colectivos de todas as temáticas posibles. Estamos reseteando todo o produto tamén e contamos que, adaptarnos ás tendencias novas que poidan vir a un futuro. Dende o Concello de Sanxenxo tamén resaltaron a importancia para a vila de que Viaxes Interrías estea presente en Fitur. Pois a verdade que é un orgullo para un concello como Sanxenxo que unha empresa como Interrías aposte ano tras ano para montar un stand como que estades vendo, que é un stand que ten unha presencia considerable e para nós un orgullo con a empresa do noso pobo pois que siga apostando por vir a ferias deste tipo, non? A alcaldesa en funcións tamén destacou a gran aportación de Interrías para o sector turístico de Sanxenxo. Pois de cara ao turismo moi importante porque sabedes que Interrías é unha das empresas máis importantes de Sanxenxo a nivel de emprego, a nivel de rentabilidade, a nivel de facturación e consideramos que unha empresa como eles aposten ano tras ano para vir, consideramos que é un punto indicativo de que Sanxenxo volverá a ser o destino seguro que nos esperamos que sea e que os visitantes, desde logo, elixirán Sanxenxo para vir un ano máis alí, non? Tanto o Concello como Viaxes Interrías destacaron a gran afluencia de visitantes da que está gozando o stand da axencia. Confían en que isto sexa un indicativo de que Sanxenxo recuperará as altas cifras de ocupación este verán.